A Xunta de Goberno local de Pontevedra reuniu por primeira vez a BNG e PSOE despois das eleccións municipais do domingo. Os actualmente socios están chamados a volver sentar para negociar un pacto que manteña un goberno bipartito, con nacionalista Miguel Anxo Fernández Lores á fronte. Pontevedra quere que siga sendo alcalde deste concello, non? Alégrome moitísimo tamén de que o Partido Socialista sexa da mesma opinión. Se cumpre este obxectivo, Fernández Lores asegurou que intentará ser máis dialogante e transmitir con máis claridade os seus proxectos á veciñanza. Estar máis atento a todas as demandas, ser moito máis dialogante, que nós creemos que xa o somos, non? Pero hai xente que se queixa, por eso non vai a quedar. Co Partido Popular como primeira forza para manter o goberno, nacionalistas e socialistas terán que chegar a un acordo antes do 17 de xuño, cando se celebre o pleno de investidura. Eu dixen que iba a empezar unha nova etapa de 8 a 10 anos, teremos que buscar os puntos comuns que haxa para que Pontevedra avance, pero tampouco me planteo ningunha línea vermella, non? Vamos a sentarnos a negociar. Na necesidade de negociar volveu insistir tamén o líder do Partido Socialista. Iván Puentes recorda, iso sí, que existe un novo equilibrio entre ambas formacións. O Partido Socialista de entender que hai unha forza que ten máis concelleiros e máis votos que o PSOE, que o BNG, pero o BNG tamén de entender que hoxe o Partido Socialista é unha forza moito máis decisiva no Concello de Pontevedra do que era hai unha semana. Para Puentes toca agora o BNG mover ficha para establecer un calendario para estas negociacións que aínda non teñen data de inicio. E que tamén temos ideas e temos aportacións que defendimos na campaña electoral e que queremos que se plasmen nese hipotético acordo de goberno que poderíamos chegar. Reina Vitoria é unha das cuestións que entendo que sairán nas negociacións. A postura do Partido Socialista sobre Reina Vitoria é pública e é coñecida, e temos un proxecto ademais presentado públicamente na campaña electoral que entendemos que é a mellor solución para esa rúa. Despois das declaracións do líder do Partido Popular falando da mala relación entre Puentes e Fernández Lores, o socialista asegura que o trato entre ambos é cordial. Sálvame e Jorge Javier Vázquez se retiran definitivamente da parrilla de televisión, aparece Rafa Domínguez en escena. Con Miguel Anxo Fernández Lores teño unha relación cordial, unha relación normal de compañeiros de traballo e de compañeiros de goberno, e o resto, pois, sinceramente, creo que é farándula pura.